Día a día e ano tras ano, os veciños de Santa Cristina de Barro ven como todo tipo de residuos se amontoan ao carón dos contedores de lixo. Estamos padecendo todos os días de todo o ano esta inmundicia. Esta é unha verdadeira inmundicia. Que fai o Concello para eliminalo? Nada. Todo máis que fixo foi esta maravilla. Poñer un prohibido tirar el lixo, Concello de Noia. Non é eso. Nós non queremos que o Ayuntamento nos rija a vida ni nos solucione os problemas. Que faga o que lle corresponde facer é que obrigue aos ciudadanos que non cumplen esas normas a que as cumplan. Se ben son conscientes de que a responsabilidade non é do Concello, senón de algúns incívicos, instan a administración local a poñer solución a este problema, que xa perdura demasiado no tempo. Isto é a insensatez de moita xente, porque hai que dicilo, porque non o Ayuntamiento non ven aquí a botar a basura, eso teño ben claro. Non ven aquí. Son 4 ciudadanos maleducados e incívicos que veñen e tiran isto aquí. Pero o Ayuntamiento ten que ter, ten a potestade e ao mesmo tempo ten que facelo, e dicirle a esta xente, vigilar, controlar, e facerlles ver que as normas non son para 3 nin para 4. Tras denunciar os feitos en numerosas ocasións no Concello, Javier Rei xa non sabe a quen acudir para poñer fin a este problema, que ademais do impacto medioambiental supón un foco de insalubridade para as vivendas da zona. Non o fan, pois terei que ir ao xulgado e presentar unha denuncia. Que non o fan, pois terei que ir á Consellería de Sanidade e dicir, señores, miren ustedes a inmundicia na que teño que vivir. Ou tomar outra máis drástica, que é coller a bolsa de basura que teño que traer aquí diariamente e plantar ya na porta do señor alcalde. Así, ni máis ni menos. E seguramente o teña que facer, porque son tan ineptos, porque o demostran, que non o van a facer. Seguramente ni o fagan. Bueno, pois non pasa nada. Presenta a denuncia en sanidade e ao mesmo tempo vou levar basura ali. E depois el, porque é o máximo responsable, se ao seu alrededor tan ineptos é seu problema, porque el seguramente os puxo. El vai a beber da mesma medicina. Se eu teño que soportar isto, el tamén lo vai a probar. E non me queda outra alternativa. Ademais dos vertedoiros, os veciños queixanse da falla de limpeza e do mal estado en que se atopan as estradas en toda a parroquia. Durante todo o ano non limpian unha vez ao ano a carretera, ese sí, empezan na Albariza e terminan en Orro, a principal, para que os visitantes veñan e dixan, mira que limpia esta Noia. No, Noia non é só esa carretera, Noia son todas as calles, porque todos os ciudadanos de Noia pagamos impuestos religiosamente. E pregunto meu, onde está a diferencia? A calle que ven dali do Calvario por donde subimos nós, se fijastes, hasta a mitad está asfaltada, da mitad para arriba non, porque resulta que somos, ou considéranos, porque non vexo outra explicación, ciudadanos de segunda.